En 2025 celebramos o Ano Internacional das Cooperativas, un ano de esforzos compartidos para multiplicar a potencia do cooperativismo galego e reforzar a súa incidencia e presenza social. Un ano de ilusións, imaginación e compromiso para consolidar o cooperativismo galego e facer medrar Espazo Coop. En Espazo Coop sumamos xa 285 entidades. En 2025 incorporamos 40 novas cooperativas. Somos 236 cooperativas de traballo asociado, 25 de ensino, 18 xuvenís e 6 de consumo. Estamos en toda Galicia. Estamos presentes nos máis variados ámbitos da actividade económica, producións ecolóxicas e artesanais, cuidados ás persoas, ensino, consultoría e asesoría laborais, servizos de apoio ás industrias culturais. Somos xa máis de 3.000 cooperativistas. Sumamos igualdade de oportunidades, damos vida a cooperativas igualitarias, inclusivas e contribuímos a que a economía social se construa en feminino. Máis da metade das nosas asociadas son mulleres. Defendemos e representamos activamente os intereses das cooperativas galegas, impulsando melloras nas políticas públicas, visibilizando necesidades emerxentes do cooperativismo e achegando novos recursos para o seu fortalecemento. Atendemos e canalizamos as necesidades do cooperativismo galego. Estamos presentes en todos aqueles espazos nos que é preciso dar voz e potencia ás demandas do cooperativismo. Participamos en máis de 21 redes e organismos institucionais e sociais, tanto en Galicia como no ámbito estatal e internacional. Reivindicamos, cooperamos e dialogamos coas administracións públicas para achegar máis recursos e financiamento ás iniciativas da economía social de Galicia. Somos máis fortes, somos máis transparentes. Avanzamos na consolidación de Espazo Coop, na mellora da coordinación e planificación, no impulso da participación e a consulta ás socias. Xestionamos máis de 628.000 euros, con transparencia. Rendemos contas do impacto social, ambiental e do bo goberno das nosas accións. Sostemos 52 iniciativas de fomento do cooperativismo cun milleiro de persoas beneficiarias. En 2025 fixemos 28 actividades de formación, 260 horas de coñecementos e aprendizaxes nas que participaron 525 persoas. Favorecemos a consolidación e sustentabilidade organizativa das cooperativas galegas, impulsando 20 iniciativas con labores de asesoramento, reforzo da intercooperación e formación nas que participaron máis de 500 persoas. Creamos audiencia e dinamizamos un espazo informativo ao redor do labor de Espazo Coop e o desenvolvemento do cooperativismo. Con máis de 133 impactos informativos e 11 millóns de audiencia, contribuímos a agrandar a atención cidadá sobre os retos e logros do cooperativismo en Galicia. Con máis de 300 novas na nosa web, que suma máis de 63.000 visitas e o envío de 42 boletíns informativos. Dinamizamos informativamente unha ampla comunidade de case 7.000 seguidores en redes sociais. Construímos o presente e o futuro do cooperativismo en Galicia.